Bos días, benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia. No día de hoxe falaremos da convocatoria das axudas G208H para a atracción de empresas a Galicia e G408G de axudas a startups. Antes de comenzar, comentarvos que se tedes algunha dúbida ou algunha pregunta durante o webinario, podedes escribila a través do chat e ao finalizar a presentación trataremos de darlle resposta a todas elas. No evento de hoxe damos a benvida a Fanny Suárez, subdirectora de Investimentos e Startups no IGAPE. Hola Fanny, moitas grazas por estar Hola, connosco María. hoxe, benvida, todo teu. Ok. Bueno, pois bo día a todos e todas e grazas por estar aquí prestándonos atención ao que temos que contarvos con respecto das axudas. Está connosco tamén hoxe a miña compañeira Marián de Miguel, eh, Hola, bo que é día. a técnico responsable da subdirección e basicamente destes dous programas que imos contar hoxe, de outras cousas tamén. Pero en principio hoxe imos falar das axudas das startups e das axudas de atracción de empresas. Vou empezar falando das axudas de startups porque son un pouco máis sinxelas, quizá. Bueno, como non sei quen está conectado, os que xa coñecedes as axudas do ano anterior, en realidade nesta convocatoria non hai prácticamente ou creo que sen prácticamente non hai ningunha novidade con respecto a que foi a convocatoria do ano pasado, vale? Pero bueno, para os que esteades aquí por primeira vez e non saibades en que consisten, vos explicar pois someramente como son, como operan, e despois se tedes algunha pregunta, pois ao final. As axudas a startups, o seu obxecto é subvencionar os investimentos ou gastos que as startups fixeran dende o 1 de xaneiro deste ano 26 ata a data na que se presente a solicitude de axuda. É dicir, son axudas sobre gastos xa realizados, non sobre proxectos a acometer a posteriori. E a subvención é unha subvención a fondo perdido que págase inmediatamente. É dicir, cando se resolve a solicitude, se resolve favorablemente, é unha resolución e pagamento, xa polo importe. Okay? Que son as startups? As startups son sociedades mercantís ou cooperativas que teñan menos de 5 anos dende a data da súa inscripción, a primeira inscripción da súa creación no rexistro mercantil, e que teñan un componente de innovación no seu traballo ou na súa actividade. Esta inscripción, este prazo de 5 anos pode ampliarse a 7 no caso de que a empresa desenvolva a súa actividade nun destes ámbitos: biotecnoloxía, enerxía, sectores industriais ou outros sectores estratégicos, bueno, que están por definir, pero de momento non se definiu ningún. Ademais de ter esta condición de startup, repito, son sociedades mercantís e cooperativas. As solicitantes, para poder obter a axuda, teñen que, de alguna maneira, achegar unha cualificación do seu carácter innovador do proxecto ou da actividade que desenvolven, cunha serie de certificacións que veñen especificadas nas bases da convocatoria. Unha delas, que non sei se está a primeiro lugar no orden que se relaciona no DOGA, nas bases reguladoras, pero bueno, digamos que é casi a máis importante, que é a certificación como startup por parte de ENISA, Entidade Nacional de Innovación. Esa certificación de ENISA acredita tamén, a parte da innovación, o cumprimento de todos os requisitos establecidos no artigo anterior, que é o da actividade innovadora, o 2 anos, e bueno, hai outra serie de circunstancias, o que pasa que operan moi pouco, pero na nosa experiencia que sí opera é a pertenza a un grupo. É dicir, se a startup que solicita axuda pertence a un grupo de empresas, tendo en conta que se considera grupo de empresas, segundo o que se establece no artigo 42 do Código de Comercio, todas as empresas do grupo teñen que ter a condición de startup ou o grupo en sí. Vale? Senón non podería
ter esa condición de startup. Coa certificación de ENISA, como é unha certificación global, ENISA xa avaliou esos puntos que veñen no artigo 1, polo tanto, nós xa non temos que velo. É dicir, se unha solicitante ten a certificación de ENISA, dase por cumpridos os requisitos do artigo 1. Coas restantes certificacións, non. A ver, outra dúbida que xorde tamén con certa frecuencia é a participación nas aceleradoras da Xunta de Galicia. Esa participación non significa terse presentado a ese programa ou pasar unhas primeiras fases selectivas, senón finalmente que o proxecto estivera seleccionado para participar na aceleración, na fase de aceleración e finalice esa fase de aceleración. Eso é bastante recurrente na aceleradora Vía Galicia, que digamos que ten esas dúas partes como moi definidas. Hai unha primeira selección de proxectos que pasan unha fase de academia, despois hai un Startup Day, onde se seleccionan os 15 proxectos que pasan definitivamente a fase de aceleración. Só se pode considerar como participante na aceleradora se es un dos proxectos desos 15 que pasan a fase final e rematas a totalidade do proxecto de aceleración. Por outra parte, creo que nas bases reguladoras únicamente non se indican todas as Business Factory que están neste momento operando, porque as últimas creo que foron moi recentes e non sei se están recollidas todas, vale? Entón, por exemplo, a Business Factory Sport non sei se figura ou non. En calquera caso, obviamente, como é unha aceleradora que xa está funcionando, se cumpren os requisitos ou participar na BF Sport tamén acredita. Tamén, se ao longo do ano se poñen en marcha novas Business Factory, inda que non estean recollidas, se cumpren os demais requisitos, tamén se podería obter a axuda. Polo demais, como vos dicía ao principio, é para calquera tipo de investimento e gasto que teña a startup realizado e pagado antes ou ata o día de presentación da solicitude de axuda. É dicir, ten que estar realizado e pagado. No caso de gastos periódicos, por exemplo, cotas anuais ou pagamentos anuais, inda que estea pagado dentro dese período, únicamente se vai ter en conta o importe correspondente ao período subvencionable, que é dende 1 de xaneiro do 26 ata o día da presentación da axuda. Ten que estar pagados na súa totalidade. Por exemplo, se presentan gastos de persoal, os gastos de persoal que se paguen despois da presentación da solicitude de axuda, como poda ser a Seguridade Social ou o pagamento a conta do IRPF, non se considera gasto subvencionable. Só o que estea desembolsado antes da data de presentación da solicitude. Con respecto aos investimentos, hai unha obriga de mantelos durante a actividade e os investimentos durante 3 anos, e o investimento ten que estar realizado, é dicir, finalizado, formando parte do activo da startup no momento de presentación da solicitude de axuda. Se compras un equipo físico, normalmente non hai ese problema. Pero cando estamos falando, por exemplo, de pagamento de desenvolvementos de software, se o software non está completamente desenvolvido operativo e formando parte do activo da empresa cando se presenta a solicitude, tampouco se subvencionaría. É dicir, se ti tes unha contratación para desenvolverte ao longo de 1 ano ou de 2 anos unha aplicación informática ou un programa informático, os pagos parciais ou os pagos periódicos que lle vas facendo a túa desenvolvedora de software, se non está finalizado o traballo, o produto, non serían subvencionables. Polo demais, son en concorrencia non competitiva, é dicir, vanse concedendo as axudas a medida que se van examinando as solicitudes, estas están completas e poden ser subvencionables, ata o esgotamento do presuposto, que son 1,5 millón de euros. O mínimo de gasto que se pode presentar son 10.000 euros e o máximo 20.000. Non é que non poidades
presentar máis dese importe, senón que a axuda máxima son 20.000. Estas axudas, como son o 100% do custe, menos o IBE, que non é subvencionable, son incompatibles con calquera outra axuda para os mesmos gastos. Polo tanto, ted en conta que se concorrides a distintas axudas de outros organismos, non vos interesa tampouco imputar ou solicitar nesta axuda máis de 20.000 euros, porque se solicitades máis, aínda que a axuda se limite a 20.000, nese caso o que ocorrería é que o importe da axuda non sería o 100%, sino que sería menos do 100%, pero o gasto sí que está subvencionado dentro deste expediente, dentro desta concesión de axuda, e polo tanto os impediría obter outras axudas en outras convocatorias, vale? Entón, o meu consello é que vos limitedes na medida do posible aos 20.000 euros. O prazo de solicitudes é ata o 30 de setembro. En principio, creo que non me esquezo así de nada fundamental relacionado con esta convocatoria. Vale. Perfecto. Fanny, se te parece, como comentamos antes, facemos as preguntas que han chegado para esta Ok, axuda. ok, sí, sí, sí. Bueno, xa o comentaste un pouco, pero para confirmar con esta persona que nos pregunta, que está desarrollando un nuevo producto digital, un software, nos pregunta si sería suficiente justificar el gasto con ese prototipo inicial o es necesario disponer del código final. E así damos un pouco de tempo. Se alguén quere facer algunha pregunta máis sobre a A axuda de ver, startup, que por favor o inclúa no chat. eso non son eu quen o ten que dicir, é el ou o seu desenvolvedor quen o ten que dicir. O investimento ten que formar parte do activo da empresa. Ese prototipo é operativo, é funcional, o contabilizaría como activo da empresa, como activo inmaterial. Si é que sí, pode presentalo. Si é que non, non. Perfecto. Bueno, Nos a ver, pregunta... perdón que Sí, interrumpa. sí. Non é, a ver, con respecto a isto, é certo que van en concorrencia no competitiva as axudas e se conceden a medida que se van examinando estas solicitudes completas e son favorables, é dicir, son subvencionables aos gastos que se presentan. Non o dixen. Hai que encher o cuestionario nada máis. É dicir, nesta solicitude non é preciso achegar nin as facturas nin os justificantes de pagamento das facturas. Simplemente no cuestionario de solicitude ten que facer unha relación dos gastos para os que pide a axuda, que se chama a conta justificativa simplificada. Eso sí, se nós cando examinamos a solicitude temos dúbidas sobre os gastos, pediríamoslle documentación complementaria, vale? Pero en principio non ten que achegar a factura, nada máis que o que se pide na convocatoria, que é esa conta xustificativa e unha memoria breve, vale? E despois, bueno, os datos que se solicitan. Normalmente, o orzamento chega para case todas as solicitudes, non para todas. Por exemplo, no ano pasado, no ano 2025, quedaron fora, creo que como unhas 10 solicitudes ou así, 10 ou 11. Son as que se presentaron ao final de todo, prácticamente no mes de setembro. Eso quere dicir que, efectivamente, se tedes agora un gasto que cumpra todos estes requisitos e non teña problema, presentade a axuda xa, porque ademais xa cobrades a subvención canto antes. Pero se tedes dúbidas, vale? Con este tipo de cousas non tedes gasto suficiente para os 10.000, en este caso que decías o desenvolvemento, bueno, pois é millor asegurar un pouco, aunque non presentes a solicitude agora mismo en canto se abre o plazo, porque nestes primeiros días ou nestes primeiros meses, se a traxectoria é como foi anteriormente, non se vai esgotar o presuposto, vale? Chegaría para todo. Entón, é preferible asegurar a concesión que quedarse curtos e non chegar. Vale? Perdón, xa está. Sigue. Perfecto, seguro que o agradecen. Preguntan tamén se cubre as nóminas dos fundadores ou só dos empregados. Vale.
As nóminas de fundadores supoño que se referirá aos socios que cotizan como autónomos. En principio, sí, non habería problema. Digamos que aí, bueno, sí, a pregunta é sí. Perdón, a resposta a esa pregunta é sí. Que ocorre? Que hai veces que nos encontramos con unhas retribucións para os socios, administradores ou tal, que non se corresponden nin coa actividade da startup, nin coa idade da startup, nin coa facturación da startup, nin con os restos dos gastos. Entón, nese caso, pediríamos un sustrato documental seguramente de esa retribución. Podería haber lugar a algún axuste, pero en principio, como concepto de gasto, sí. Perfecto. Preguntan tamén sobre o requisito do prazo de mantemento de 3 anos da inversión. De que data empezamos a contar? Da data do investimento, da data da solicitude de subvención ou da data de concesión? Da data de concesión. Perfecto. E a última pregunta que temos é, bueno, nos preguntan que é unha startup realmente. Aquí temos, por exemplo, nos referencia ao seguinte, cuando la empresa pertenezca a un grupo de empresas definido en el artículo 43 del Código de Comercio, el grupo o cada una de las empresas que lo componen deberá cumplir con los requisitos anteriores. Y continúa, referente a lo de pertenecer a un grupo de empresas, un autónomo se considera un grupo. A ver, un autónomo se considera un grupo. Un autónomo solo non é un grupo, porque non é un grupo de empresas. Pero un autónomo non pode ser startup, porque para ser startup ten que ser sociedade mercantil ou cooperativa. Te Entón pongo non máis en entendo moi con- ben a pregunta. Non sei se o que quere dicir é que hai un autónomo que ten unha actividade e este autónomo crea unha empresa na que é o único socio e se forma grupo con si mesmo. nos pongo más contexto. La empresa se ha constituido en 2024 para entrar en la aceleradora y es una SLU, 100% de la persona que es autónomo. Y la persona sigue siendo autónomo desde 2003. Non sei, en principio non habería grupo aí. Vale. Perfecto, pues si te parece, Fanny, Non sei. continuamos Ok, non hai máis preguntas con logo. No, Ok, igualmente pueden realizar las dudas sí, a sí. través de los canales habituales como de casos concretos, los canales habituales como hemos incluido en el chat. Ok. Vale, veña, vamos agora entón cas axudas para a atracción de empresas a Galicia, que é o Código de Procedemento IG 408H. Estas son axudas para investimentos productivos, subvencións a fondo perdido, para investimentos productivos ou ben para proxectos intensivos en creación de emprego. Vale. Vou centrarme no tema do investimento porque é o máis demandado, é o que máis dúbidas suscita. Bueno, a meirande parte das solicitudes que temos son nese apartado, non no de creación de emprego. E tamén repito, para os que xa coñecíades as axudas do ano pasado, este ano sí que hai algunha diferencia, vale? Entón, bueno, vou intentar explicalas todas dende o principio. En canto ás características do investimento, o investimento ten que ser de un mínimo de 800.000 euros e un máximo de 10 millóns de euros. O IVA nunca é concepto subvencionado. Vale? Bueno, IVA e outros impostos e licencias e outro tipo de gastos que, ainda que poidan estar relacionados co proxecto de investimento, non son conceptos subvencionados. Nin os xuros de préstamos, tal. Entón, 800.000 10 millóns, mínimo e máximo. Bueno, en canto á creación de postos de traballo, é dicir, proxectos que se presenten por ser intensivos en creación de emprego, é unha creación de 25 ou máis postos de traballo de carácter indefinido e a tempo completo, ten que ir aparexado
con un proxecto de investimento na empresa tamén, pero este xa ten que ser de 100.000 euros mínimo, vale? Xa non son os límites das axudas a investimento. Neste caso, no caso de creación de emprego, a axuda ven dada polos custes, é dicir, é a porcentaxe 25 ou 35 segundo o tamaño da empresa, dos custos salariais deste emprego que se crea durante 2 anos. Vale? En canto ás beneficiarias, empresas beneficiarias das axudas, bueno, aquí non hai esa limitación con respecto a startups, polo tanto, son sociedades mercantiles, cooperativas e autónomos que desenvolvan, é dicir, que estean en Galicia, que sexan empresas galegas, ou ben que teñan un centro de traballo en Galicia e que desenvolvan un proxecto de investimento en Galicia. Ok, estou pensando con respecto a categoría das empresas, en principio non hai ningunha especialidade. Bueno, a da actividade, obviamente. Nesta convocatoria do ano 2026 hai unha relación pechada de actividades que poden ser subvencionables e que non están clasificadas en función da CENAE 2025. Non, se a actividade non encaixa en ningún deses CENAEs, non podería ser subvencionado. Bueno, en cuanto a tipoloxía do proxecto, eso sí que continúa como no ano anterior, creación de novo establecimiento, ampliación de capacidade dun establecimento existente, diversificación da produción, o cambio no proceso global de produción. As axudas, a súa intensidade pode ser do 25% do investimento aprobado para medianas empresas e do 35% para pequenas empresas. As grandes empresas, é dicir, que son aquelas que teñen máis de 250 traballadores ou facturan máis de 50 millóns de euros ou teñen máis de 48 millóns de balance neto, son grandes empresas e non poden ser beneficiarias destas axudas. En canto á localización do investimento, o investimento pode se desenvolver en calquera parte de Galicia. E despois xa, en canto a requisitos, me pasas a diapositiva. Bueno, prazo máximo de execución hasta 30 de xuño do 29. Vale, estas axudas tamén son en concorrencia non competitiva. Por lo tanto, as axudas vanse concedendo a medida que se examinen, valoren os proxectos completos e se vayan concedendo as axudas. O orzamento que hai para esta convocatoria este ano é bastante importante. Son, non recordo exactamente, máis ou menos 37,5 millóns de euros, vale? Que é máis do triple do crédito que houbo para a convocatoria de 2025. Non, perdón, 33,470,000. 33. Perdón. Estaba que cambiei as cifras, dixen 37, efectivamente, 33,470,000. Case o triple do que houbo o ano pasado. Eso non quere dicir que, obviamente, pois os proxectos non haxa algún pois que se presente a última hora e que poida quedar fora. Pero creo que tamén dá marxe suficiente para presentar o proxecto pensado, sobre todo, é dicir, un proxecto que estea definido, un proxecto que estea claro cales son os pasos que hai que dar. Por que digo isto? Ocorre moitas veces que nestes proxectos de investimento hai unha gran parte do investimento que está destinado á construcción de inmuebles, sexan naves industriais ou instalacións ou edificacións de outro tipo. As obras sempre presentan moitos problemas, porque hai que solicitar licencias, hai que localizar proveedores,
pode haber circunstancias climatolóxicas que fagan que se retrasen as obras, pode que sexa necesario pedir algún tipo de permiso adicional a parte da licencia de obra no Concello ou algunha acometida de servizos que xa non depende do propio beneficiario da empresa, beneficiaria da axuda. Pode ser necesario un impacto, hacer declaración ou avaliación de impacto ambiental. Entón, se a axuda, quer decir, se todo eso está moi verde, pode ser que, inda que neste momento poda parecer que o ano 2009 dá tempo suficiente para facer un proxecto, ás veces pois anda un pouco xusto neses casos, non? O que sí, salvo que de aquí a la haxa outras circunstancias, se o proxecto se lle concede menos prazo para executalo, pódese ampliar, pero hasta esa data máxima que ven na resolución da convocatoria. Vale? Entón, bueno, que o teñades en conta a hora de definir os proxectos que presentades aquí nesta convocatoria. Volveme poñer onde estaban os investimentos. Máis adiante, vale, aí están. No, a anterior. En canto aos conceptos subvencionables, estes son os conceptos subvencionables. Non é que, bueno, son os mesmos que estaban en convocatorias anteriores. O que ocorre que o que puxemos foi a conta contable para axudar a precisar que tipo de investimento se considera comprendido en cada un deses conceptos ou subconceptos, porque daba lugar á confusión en convocatorias anteriores. No cuestionario, o desagregamento dos conceptos non é este. Ven como obra civil, bueno, non me acordo exactamente como ven o cuestionario, pero obra civil, nova construción, obra civil, rehabilitación de inmobles alugados, activos inmateriais, bens de equipo e outros bens, me parece. Non é esta distribución que está aquí. É dicir, hai que cubrila co que está no cuestionario, pero isto é para aclarar que os conceptos, cando se pon construccións, é o que contablemente se consideran na conta 211. O mismo pasa con instalacións técnicas, con equipos para procesos de información, etc. É o que contablemente haya que contabilizar neses apartados. De acordo? E senón, bueno, pois nese caso os custos salariais. Vale. Con respecto ás características dos investimentos, teñen que ser en activos novos, bueno, isto tamén que vos vou dicir é unha novidade, porque o ano pasado non estaba contemplado nas bases, pero este ano está explícitamente nas bases. A adquisición de equipamento que utilice combustibles fósiles para o seu funcionamento non é subvencionado. Eso afecta en moitos casos os equipos de transporte, sexa transporte interno, transporte externo ou vehículos especiais, xeneradores e algún outro tipo de maquinaria ou semimaquinaria que poida utilizar combustibles fósiles para o seu funcionamento. Non é subvencionado. Seguimos. Xa está, non hai máis. Ok. Si quieres pasamos ás preguntas, Fanny, o te queda algo por comentar? Sí, me quedan cousas por comentar que non están aquí e que sí que supoñen unha diferenza con respecto ao do ano pasado. Por exemplo, en canto aos orzamentos, bueno, como sabedes, hai que presentar 3 orzamentos, presupostos, ofertas, e cando os custos do investimento superen sexan iguais ou superiores a 15.000 euros ou 40.000 euros cando se trate de obras. Vale? No caso concreto de obras, este ano pídese o proxecto visado e vaise admitir como subvencionable. Hai dúas opcións. Si se solicita subvención para o importe do investimento que xa ven no orzamento do propio proxecto técnico,
non é necesario presentar as 3 ofertas mínimo. Poden ser máis, pero mínimo 3 ofertas. Si se presentan ofertas porque se pide para máis importe, non imos aprobar un importe superior no 30% ao que está no proxecto técnico. Nas bases está mal expresado. Imos ver se facemos unha modificación ou non, vale? Porque o mellor tamén hai máis cousas, esperamos un pouco para facer unha modificación ou ao final decide non facerse, porque as bases din que non se aceptarán orzamentos de importe superior ao 30% do proxecto. Si se aceptarán, o que non faremos é aprobar importe por encima dese 30% que supere o importe do proxecto técnico. Que máis? Bueno, hai outra serie de requisitos, pero que xa estaban na convocatoria anterior, como é que cumplir cos prazos da lei de morosidade. Bueno, un tema, o do climate proofing, é dicir, o de ter realizado o análise da defensa do cambio climático. Vamos a ver, aquí hai dúas cousas que poden levar a un pouco a confusión. Todos os proxectos teñen que declarar que cal é a súa afectación ou non o entorno e se están en rede natura e outra serie de cousas. Todos os proxectos, sexan das características que sexan. Vale? E hai un anexo en concreto que non sei se é o anexo 4, non, Marian? Pero, Non, o anexo 4 igual é o de NSH. es el 4. Ah, no, el 4 es el de NSH, tienes Vale. razón. E o da rede natura? Es el 6. Ok. Entón, todos, sin excepción, os proxectos teñen que presentar eses dous anexos cumprimentados. Aqueles proxectos que teñan, que inclúan infraestructuras de duración superior a 5 anos, por definición, unha construcción, un inmueble, ten unha duración superior a 5 anos, teñen que, ademais, ter feito a análise de defensa do cambio climático, de protección do cambio climático. Non sei exactamente como se chama no enlace. Teñen que presentalo xunto coa solicitude, a non ser, hai dúas excepcións, unha, que o proxecto non estea tan definido que non se poida realizar neste momento esa análise, ou que esa análise estea incluída dentro da declaración ou informe de impacto ambiental. Neses dous casos, se presentará ou ben no momento da xustificación da axuda ou, senón, cando estea feito ese análise de impacto ambiental, se presenta no IAP. Vale? Que significa ese análise? Bueno, xa está incluído nas propias bases da convocatoria, hai un enlace porque na propia páxina do IGAPE hai un apartado relativamente sinxelo, hai que encher dúas follas de Excel que están nese apartado, guía Climate Proofing, e no caso de que o resultado que dea o encher de datos esas follas de Excel dea risco medio ou alto, hai que explicitar que medidas se van a adoptar para mitigar eses riscos que se poden producir con ese proxecto. Vale? Se tedes algunha dúbida de como facelo, o IGAPE ten implementado tamén un servizo de apoio para realizar ese análise do cambio climático e tamén nas propias bases ven o enlace onde se pode solicitar. Vale? Creo que xa. Fanny, Perdón, dime. comenta lo de la declaración de capacidad financiera. Es verdad, sí. É verdad, tamén. Bueno, a declaración de capacidade financeira, que o ano pasado pedíase unha memoria financeira e unha serie de información, este ano substituíuse por unha serie de acreditacións que dispor de financiación bancaria ou que hai unha entidade bancaria disposta a financiar ese proxecto nun 75%, ter unha facturación no último exercizo de 3 veces ou máis superior ao importe do investimento
ou dispor en conta, que a empresa dispoña en conta do importe do investimento. Non ten por que ser dunha única forma, pódese facer cunha combinación desas acreditacións, pero a empresa ten que acreditar que dispón de cartos suficientes para executar o proxecto, vale? Na súa totalidade. É dicir, se a combinación de esas acreditacións non chega ao 100%, non teríamos a certeza de que a empresa pode acometer o 100% do proxecto. Polo tanto, por definición, non ten capacidade financeira, aunque diga que sí. Algo máis, Marian? No se me ocurre. Bueno, temos algunhas preguntas, se queres Veña, pasamos dispara. a elas. A primeira, se va a poder cubrir o formulario de solicitude antes da data de presentación? Que o saiba xa está disponible para cubrir en modo borrador. Perfecto. Aquí nos ven unha longa. Relación al documento que acredite la realización del análisis de la defensa contra el cambio climático, según las bases, si no se presenta en la solicitud, se deberá presentar en la justificación. Entendemos, por lo tanto, que la presentación de este documento ahora no implicará que esté incompleto el expediente o que nos lo requieran con posterioridad, afectando a la fecha de presentación del expediente. Non é así. Nas bases o que di é que ten que presentarse coa solicitude. Pon como excepción, non obstante, se o proxecto non está suficientemente definido como para poder realizar esta análise neste momento, ou se esa análise vai estar incluída dentro do informe de impacto ambiental, é entón cando se pode demorar ou dilatar para un momento posterior. Se non, hai que presentalo agora. Presentar unha solicitude de axuda para un proxecto se non está suficientemente definido como para facer esa análise. A ver, supoño que quen fixo esa pregunta non entrou no enlace para ver como é esa guía. Na miña opinión, salvo excepción, supoño, todos os proxectos que soliciten esta axuda deberían estar en condicións de facer esa análise. Entón, non o presento agora porque non, e o presento despois. Para non presentalo agora, teño que estar nunha destas dúas circunstancias. Ou ben non ter o proxecto suficientemente definido, ou ben a facer un informe, estar sometido a informe de impacto ambiental e que esa análise vai a incluir no informe. Muy bien. Preguntan también, en relación al nuevo documento que solicitáis para acreditar la capacidad financiera de la empresa con respecto al proyecto, ¿valdría un certificado del banco en donde se hace constar lo siguiente? Que la solicitud de préstamo está siendo objeto de estudio y valoración por el Comité de Riesgos sin que esto prejuzgue en ningún caso la decisión sobre la solicitud referida, la cual será autorizada o denegada en su momento por dicho comité. A ver, unha cousa. Estas preguntas así tan concretas estamos falando todos desde o punto de vista teórico. Habería que mirar o proxecto na súa totalidade e tomar unha decisión nese momento. Pero así, sen máis, a miña opinión é que non serviría. Porque o que din as bases é que hai unha entidade financeira en disposición de concedelo. E aí o que di é que está en estudio. E non nos di tampouco nin o importe do préstamo, nin o prazo de devolución, nin se ten carencia ou non, nin se ten aval ou non. É dicir, entón, simplemente di, está en estudio a operación, pois o mellor pola mañá foi ao banco a dicir quero pedir un préstamo. Sabes? Perfecto, quizá como estas... Polo que acabas de ler, realmente esa certificación non di gran cousa. Perfecto. E a última, eu chaleo, Fanny, pero quizá como son da mesma persoa, quizá o máis recomendado sería que tamén escribira un correo máis personalizado sobre a súa situación concreta, aún así acercocha. Si se ha presentado una presolicitud en 2025 y ahora vamos a presentar la solicitud, entendemos que el proyecto no puede variar.
pero se considera que el proyecto varía si, por ejemplo, la presolicitud se hizo en noviembre de 2025 y se indicó en la memoria financiera o las inversiones se iniciarían en enero de 2026, así como la financiación, pero finalmente en diciembre de 2025 a la empresa le concedieron la financiación bancaria y ya ejecutó parte de esa inversión. Entendemos que debemos actualizar la memoria financiera con las previsiones según la nueva situación. Esto sería considerado una modificación del proyecto. Las ofertas presentadas y los importes no variarían. No, ¿O es mejor no, enviar? no, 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 no. Mm. Vamos a ver. A finalidade da presolicitude é únicamente que a empresa poida ir facendo os investimentos, pois porque urxen, e que se lle teña en conta de cara ao efecto incentivador. Vale? O proxecto ten que ser o mesmo, pero obviamente ca distancia, o sea, co prazo de tempo que pode pasar entre que se presente unha presolicitude e se inicia o proxecto, os orzamentos poden variar. O que non pode variar é o proxecto. É dicir, de feito, as propias presolicitudes non admiten modificacións, precisamente porque non se pode modificar o proxecto, solamente admiten actualizacións de importes. Porque iso sí, é dicir, o mercado é libre, de repente, por calquera circunstancia xeopolítica que neste momento non se nos ocorre, pero pode estar en calquer momento a orde do día, poden subir os prezos da mesma maquinaria ou poden encarecerse os custos, por exemplo, dunha construción. Vale? Entón, incremento de custes dentro destes parámetros dos que estamos falando, sí. Cambiar o proxecto, non. ¿Vale? ¿Qué ejercicios se ten en cuenta? 2025-2024. Para que? No Non indican. especifica. A No. ver, o único exercizo que neste momento pode ter pechado coas contas depositadas no rexistro mercantil é o do 2024, o 25 non está. Vale. Quiere confirmar outra persoa asistente que en relación á capacidade financiera nas bases indican o 75% para acreditación, non o 100%. Isto é así, o 75%? Non, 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 non. O que se di é, danse tres alternativas para acreditar a capacidade financeira, que dispor de financiamento bancario ou que certificación bancaria de que está en disposición de conceder financiación ata o 75%. Vale, nos confirma que a pregunta sobre o ano 2024-2025 se refire ao tema da capacidade financeira. Pero non Que, entendo que é o que... A ver, das contas, claro, que se exercicio a nivel de acreditas a capacidade ver, vamos a ver, se acredita ventas, as ventas podense acreditarse en as contas. De feito, supoño que a estas alturas teria que ter presentado xa o 390 de liquidación de IVA onde ven todas as operacións do ano 2025. Bueno, hasta 31 de decembro deste mes ten para presentar, creo. Entón, obviamente, do 25. É que, claro, depende de para qué. Para mirar a ¿vale? condición de PYME, a condición de PEME mírase sobre contas pechadas. As únicas pechadas son as do 24. Pero as vendas non, as vendas serán as do último exercicio. Un pouco en relación con esa pregunta, nos preguntan tamén se para xustificar a declaración de capacidade financeira vale co IVA de 0,3 do último trimestre presentado ou é necesario presentar o ano enteiro. Non, o que di son vendas do último exercicio. Perfecto. Con un IVA dun trimestre, Vale, pois en principio, ata aí, Fanny, non sei se yo María queredes realizar algunha última. a non ser, perdón, a non ser que a empresa sexa de nova creación e non teña actividade. Entón, claro, non pode presentar vendas do último exercicio, tería que acreditar a capacidade cos outras posibilidades. Bueno, igualmente creo que é unha boa opción, como tamén comentábamos antes, por realizar quizá unha consulta máis personalizada nos canles que podedes ver na presentación. Hmm. Se queredes, Fanny e María, realizar algún último apunte antes de finalizar o webinario. Non, eu en principio
todo listo. Entonces, pois, Non, creo que non me esquezo de nada especialmente importante. perfecto, pois, No. bueno, temos unha última pregunta e finalizamos. En relación tamén coa o IVA, ¿no? Do último trimestre, pero si no último trimestre aún no está presentado, servirían solo con los 3 anteriores. Bueno, a ver, imos ver unha cousa. Non se pide un documento en concreto para acreditar as vendas do exercicio. A ver, si coas ventas de 3 trimestres chega a ese importe, xa está, que non precisa máis. É dicir, eu falei antes do 390 porque, bueno, é un documento bastante fácil de ver cal foi a facturación do último exercicio, pero pode acreditarse de outra maneira. E repito, se ten en 3 trimestres de vendas xa supera o importe en 3 veces o importe da inversión, Xa está. pois claro que sería suficiente, que non fai falta máis. Perfecto, pois hasta aquí entón, moitísimas grazas ás dúas. Como comentamos, quen teña máis preguntas en concreto pode realizar as súas consultas a través dos canales habituais e recordar que poden solicitar un asesoramento personalizado e un experto a atender a todas as súas consultas. Moitísimas grazas por estar connosco hoxe, Fanny e María, e esperamos que todos teñades un bo día. Ok, Moitas mira, grazas. ok. Bueno, aquí Gracias. hai dúas preguntas máis, pero non sei si... Sí, sí, se quere Ok, contestar esas dúas, a Fanny. ver, había unha axuda sobre startups. Si la empresa hace más de 5 años que se creó, pero no tuvo actividad, ¿podría ser startup? No. Perdón, Muy bien. ha de haber Sí. otra acreditación por el 25% restante y por eso hablas del 100%. No. Estou falando de que si con esa combinación, estamos falando de casos moi concretos dos que xa nos fixeron consultas, vale? Por exemplo, unha empresa non dispón nin de cartos en tesorería polo importe do investimento. En conta, quero dicir, polo importe do investimento. Nin dispón de vendas polo triplo do investimento. Nin dispón de capacidade financeira. Perdón, nin dispón de financiamento bancario. Pero no conxunto destas cousas sí que queda claro que pode acometer o investimento. Eso valería, inda que non se acredite con un único documento ou con unha única forma. Pero se nesta combinación de cousas o que temos é unha empresa que chega ao 75%, como financia o 25% restante? Hai que ter en conta que estas axudas a fondo perdido páganse unha vez que está o proxecto executado. É dicir, é facturado, pagado, realizado, actividade, a empresa en disposición de abrir ou abrendo xa e funcionando xa. Se non dispós de cartos para acometer a totalidade do investimento que se presenta aquí, porque a facer un proxecto de inversión ten máis gastos e máis custes dos que se subvencionan. Por exemplo, sen ir máis lonxe, licencias, estudos e cousas. Como acomete o resto do investimento? Entón, aí va o do 100%. Vale. Bueno, creo que son estas dos últimas que había aquí. Sí, Non, vamos, es que entonces indicar en la convocatoria acreditación del banco el 75% está incorrecto. No, non está incorrecto. É así. Xa está. Vale, veña, bueno, perfecto, pois sí. Moitas grazas. Eso, nada, estamos calquera outra abertos a cousa calquera que outra irades, xa consulta. sabedes. Enviades Exacto, consulta e contestaremos. Vale? exacto. Pois moitísimas grazas. Bo día, bo fin de semana. Veña, chao. Bo día.